de Trabada de xoves 27 de novembro de 2025. Damos comezo co primeiro punto da orde do día, que é debate e aprobación se procede da acta da sesión ordinaria de pleno celebrado en data 26 de setembro de 2025. Aquí neste caso Pilar tería que absterse, bueno, non sei se queren comentar algo aquí, ou unanimidade. Segundo punto da orde do día, dación de conta das resolucións da alcaldía, que xa estiveron a súa disposición. Terceiro punto da orde do día, toma de posesión da concelleira de dona Pilar Fernández Fernández. Cedo a palabra ao señor secretario. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos. Para a toma de posesión do cargo de concelleiro en relación co cumprimento do requisito establecido no 75.7 da Lei de Bases de Réxime Local, a nova concelleira electa, dona Pilar Fernández Fernández, presentou en tempo en forma perante a Secretaría do Concello a declaración dos seus bens patrimoniais e de participación en sociedades, así como a declaración sobre posibles causas de incompatibilidade. Así mesmo, a credencial en favor de dona Pilar foi expedida e asinada por parte da Xunta Electoral Central e xa obra en poder desta Secretaría. Dando lectura ao artigo 108.8 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, referido á toma de posesión dos concelleiros electos, que literalmente establece que no momento de tomar posesión e para adquirir a plena condición dos seus cargos, os candidatos electos deben xurar ou prometer acatamento á Constitución, así como cumplimentar os demais requisitos establecidos nas leis e reglamentos. O xuramento ou promesa realizarase utilizando a fórmula prevista no artigo 1º do Real Decreto 707 do ano 1979. Dona Pilar Fernández Fernández, xurades ou prometedes, pola vosa conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira da Corporación Municipal de Trabada, con lealdade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Sí, prometo. Dándose por cumprido o disposto no artigo 195 da Lei Orgánica 5/1985 de 19 de xuño do réxime electoral xeral, como alcalde do Concello de Trabada, declaro nova concelleira electa da Corporación Municipal de Trabada a dona Pilar Fernández Fernández. Benvida a este equipo, Pili, veciña da parroquia de Fornia. Sei que chegas pois con moitas ganas e ilusión e que vas a aportar pois o teu compromiso e traballo para o beneficio de todos os veciños e veciñas de Trabada. Cuarto punto da orde do día, dación de conta do decreto de aprobación da delegación de funcións nos concelleiros. Pois, tras a toma de posesión de Pili, completamos o equipo de goberno, o cal queda composto polos seguintes membros e concejalías: María del Carmen Amor Prieto, concelleira de Cultura; Rosa María Pérez Prieto, concelleira de Medio Rural; Pablo González Lastra, concelleiro de Educación e Deporte; Guadalupe Rego Rodríguez, concelleira de Turismo; Pilar Fernández Fernández, concelleira de Igualdade e Desenvolvemento Local; e a alcaldía resérvase pois o resto de áreas, en especial a de Economía, Emprego, Servicios Sociais, Infraestructuras e Urbanismo. Quinto punto da orde do día, debate e aprobación se procede da redución de gasto a consecuencia do remanente de tesorería negativo. Cedo a palabra ao señor secretario. Gracias, señor alcalde. Pois ben, en virtude do artigo 188 do Real Decreto polo que se aproba a Lei Reguladora de Facendas Locais, en caso de liquidación do presuposto con remanente de tesorería negativa, o Pleno da Corporación debe proceder na primeira sesión que se celebre na reducción dos gastos deste orzamento por cuantía igual ao déficit producido, que este caso o remanente negativo no ano 2024 foi de 52.869,29 euros. No momento da liquidación deste orzamento do 24 non se estimaba factible nin adecuado por esta intervención nin polo alcalde esta reducción. Sen embargo, a execución dos orzamentos do 25 permiten neste momento que as melloras económicas realizar esta reducción neste momento, sen que se implique un detrimento nos servicios públicos prestados, permitindo neste caso que o orzamento do 2026 se aprobe con equilibrio e non como superávit. Ten o turno de palabra, por se queren adir algo. Bos días a todos e a todas. Neste punto, simplemente, o noso grupo vai se abster. É o único que nos preocupa é que haxa un remanente negativo nada máis. Sometemos a votación este quinto punto da orde do día. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións.
Sexto punto da orde do día, debate e aprobación se procede do orzamento para o ano 2026 do Concello de Trabada. Presentamos os presupostos do ano 2026, presupostos históricos para Trabada, xa que por primeira vez na historia do noso Concello superamos os 2 millóns de euros. En concreto, o importe total dos presupostos para o ano 2026 é de 2.051.341,61 euros. Uns presupostos moi ambiciosos, moi ilusionantes e o que é o máis importante, centrados no coidado dos nosos veciños e veciñas de Trabada e no apoio ao noso tecido asociativo. Aumentamos o importe destinado aos servicios sociais e ao servicio de axuda no fogar ata superar o medio millón de euros. En concreto, destinamos a cantidade de 518.404,17 euros. Servicio co cal, cada vez atendemos a máis veciños e veciñas nos seus fogares. Aumentamos a aportación ao noso centro de maiores ata os 86.094,91 euros para o cuidado dos nosos veciños e veciñas e, sobre todo, para cubrir o coste da praza das persoas que teñen menos recursos. Desta forma, destinamos tanto a servicios sociais como ao centro de maiores 604.499,08 euros, ou que é o mesmo, o 30% dos presupostos do Concello de Trabada do ano 2026. En canto ao tecido asociativo do noso Concello, tamén aumentamos o importe das subvencións nominativas ás asociacións e clubes, e súmense dúas asociacións que xa están a desenvolver actividade no noso Concello. Polo tanto, as subvencións nominativas para o ano 2026 serían as seguintes. Agrupación de Voluntarios de Protección Civil, 2.000 euros. Asociación Cultural O Veiguello de Vilaformán, 3.100 euros. Asociación San Julián de Sante, 3.100 euros. Asociación Cultural O Picato, 3.100 euros. Asociación Motoclube A Cadeira, 3.100 euros. Asociación Cultural Os Tres Pés, 3.100 euros. Asociación de Senderismo Trabada Paso a Paso, 3.100 euros. Club Trabada Futsal, 3.100 euros, e a Asociación Cabaleiros de Trabada, 3.100 euros. Polo tanto, destinamos un total de 26.800 euros para o tecido asociativo do noso Concello. A maiores disto, tamén se reflexan nestes presupostos toda esa colaboración que se fai con todas as asociacións, clubes e comisións de festas na organización de todas as actividades que se desenvolven no noso Concello, tanto no ámbito cultural, deportivo ou festivo. Desta forma, refléxase o compromiso que ten o Concello de Trabada con todo o tecido asociativo do noso Concello. Consideramos que é de vital importancia que todas as asociacións, clubes e comisións de festas sintan ese apoio por parte do Concello á hora de organizar calquer tipo de evento. En canto ao capítulo de inversións, no ano 2026 vais executar un total de 467.759,42 euros, casi medio millón de euros. As actuacións fixadas que se van a executar xa de forma fixa son as seguintes. Dentro do plan único do Concello, Plan de Cooperación da Diputación de Lugo cos concellos da provincia de Lugo, ao Concello de Trabada corresponderíanos o que é para inversións reais un total de 196.324,77 euros, para o cal xa levamos varias semanas tanto preparando os proxectos, facendo as medicións, en definitiva, definindo ese plan para xa no mes de decembro ter definidas as actuacións que se van realizar no ano 2026. A seguinte actuación sería a renovación do Centro Social da Vilapena, do Teleclube, ao cal se destinan 34.428,82 euros. A renovación do Teleclube de Sante, ao cal se destinan 51.432,75 euros. A mellora da envolvente do local social de Vilaformán, do Teleclube de Vilaformán, que se destinan 20.768,26 euros. A mellora dos camiños de titularidade municipal, para o cal tamén estamos elaborando os proxectos, dado que aí temos que cumprir uns requisitos que nos exixen nese programa,
Entonces, por iso tamén estamos realizando as medicións e facendo unha estimación en función dos requisitos que exixían o ano pasado. A mellora dos accesos ao núcleo de Louro, na parroquia de Sante, ao cal vamos destinar 25.826,96 euros. Teño que corrixir, non, engadir que non dixen a cantidade para a mellora de camiños de titularidade municipal. O proxecto que dixen anteriormente serían 68.813,78. Despois, a mellora dos accesos ao Centro Social de Fornia, tamén a Escola de Fornia, serían 18.676,76. E, por último, a mellora dos accesos a Vilar Betote serían 51.487,32 euros. A estas actuacións únense outras que se van realizar nos próximos meses do ano tamén, esperemos que nos acompañe o tempo, que son as seguintes, que é a mellora do vial entre Barreiros e o Chao Subil, a mellora do vial da Avaira e a segunda fase de mellora do vial do Follaval a Pacios. A maiores disto, pois vamos seguir na liña que o vimos facendo nestes anos en canto a solicitar todas as subvencións para as cales cumplamos os requisitos que nos exixen e vamos seguir solicitando financiamento a todas as administracións, Xunta de Galicia, Diputación de Lugo e Goberno Central para executar proxectos no noso concello. Dende logo non vamos descansar en intentar mellorar o noso pobo e en traballar, desde logo, para os nosos veciños e veciñas de todas as parroquias de Trabada. Como dicía ao inicio da intervención, presentamos uns presupostos históricos, superando os 2 millóns de euros e, a súa vez, moi ambiciosos e centrados nos coidados dos veciños e veciñas de Trabada. Esta é a forma de facer política na que cree este equipo de goberno, que é centrada nas persoas e buscando sempre mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas. Ten o turno de palabra. Bos días. De novo, darlle a noraboa a nova concelleira, que tiñas moita sorte, Pilar. Sobre o presuposto, como sempre son presupostos xenéricos, tampouco vamos entrar a detallar muchísimo. Evidentemente, os servizos sociais cada ano, por desgracia, hai que subir a aportación porque temos unha población maior, entón é normal, estamos de acordo en que hai que aportar aí unha boa parte do presuposto, non? Tamén esperemos que no SAF, concretamente, que nos axude, todo cabe indicar que a Xunta nos vai axudar algo máis do que aí estamos todos de acordo que ten que axudar máis. Evidentemente tamén ao Goberno Central. Aí temos que ser sinceros e pedirlle tanto a unha administración como a outra que nos bote unha mão porque eso reduce moito o presuposto do noso Concello. Puntualizar tamén que o gasto persoal sube a máis de 800.000 euros. Nas transferencias correntes que vostede nos explicou xa, nos estuvo dicindo canto aportou a cada asociación, evidentemente desde o Grupo Popular dende sempre xa antes de que se concederan estas subvencións nominativas a estas asociacións xa pedimos anteriormente, cando vostede era concelleiro, que había que aportar a todas as asociacións e non aquelas que naquele momento só se estaba dando a Eu Son Eu, a Asociación Cultural Picato e a Trabada Futsal. Nosotros sempre pedimos que se axudara ao resto das asociacións, porque vémolo normal, que se axude a todo o mundo. Tamén hai que dicir que, evidentemente, a todas van recibir o mesmo, que por unha parte pode quedar moi ben, pero tamén entendemos que hai que primar a quen máis traballa. Hai asociacións que dinamizan muchísimo máis que a outras. Que entendo que hai que darlle a todas, volvo a repetir, non con isto quero dicir que haxa que sacar a ninguna, pero hai asociacións que traballan bastante máis que outras. Inversións reais, 467.000 euros, vemos as actuacións que aquí se din, parecenos ben estas actuacións, pero, botamos de menos algunha outra prioridade tamén, veremos a ver o que entra no plan único e despois xa, miraremos. Pouco máis, simplemente, alegrarnos de que o presuposto pase 2 millóns de euros, eso tamén ben incrementado pola suba de impostos e tamén polo parque eólico que deixa en Trabada unha boa cantidad económica, esperemos que
que isto pois que se traslade a mellora da vida de todos os vecinos, nada máis. Vale, un pouquinho respondendo, bueno, pues as apreciacións que agora fixo, falaba da subida da Xunta, eu, bueno, ojalá me equivoque, constame que creo que nos queren subir €1. Nada facemos, cando xa, o comentamos máis veces e sabemos de sobra que quen tería que financiar ese servicio sería completamente a Xunta, que os concellos non teríamos que poñer nin un solo euro. Pero, bueno, hasta nos parece casi broma de que nos queiran subir €1 agora, cando creo que o pagan a 12, se non me equivoco, e nos costa a 24. Ojalá de verdad o suban, pero bueno, eu considero que a subida teria que ser máis importante se de verdad o que queren é cuidar as persoas, que é o que desde o Concello de Trabada reflejamos precisamente nestes presupuestos e cada vez estou máis convencido e cada vez dudo máis de que desde a Xunta o que queiran seña cuidar na xente. En canto ao tema das asociacións, bueno, non me sorprende a súa puntualización porque eso de tratar por desigual era habitual fai anos cando gobernaban vostedes bueno, constame que tamén un pouco nas súas accións é habitual tratar diferente. Mire, nosotros aos veciños de Trabada, a cada veciño por particular, dende logo, desde o primeiro día que cheguei á alcaldía o que se fixo foi tratar por igual a todos os veciños das 8 parroquias, intentando ser os máis xustos posibles, independentemente do número de población que viva nunha parroquia ou outra, facer actuacións en todas, en cada unha das 8 parroquias. Yo mismo facemos cas asociacións, porque dende logo cada asociación pois, ten a súa capacidade de organización. Eu xa nos presupuestos do ano pasado pois non foi posible facer esa igualdade, porque, bueno, pois, como en calquer concello, pois hai que ir cadrando as contas, non era fácil. Este ano conseguimos acadalo e eu creo que é o máis xusto, que todas as asociacións teñan exactamente o mismo trato por parte do Concello. Lóxicamente, despois, para o fácil, sí, a cobrar a subvención nominativa, pero despois, eu é o que lles digo a todos os membros da asociación sempre. Lóxicamente, hai que realizar actividades, hai que ter unha programación completa, porque xa hai que xuntar as facturas para poder xustificar esa subvención nominativa. Pero, como digo, como sempre facemos, tanto cos veciños como cos asociacións, tratámolos a todos por igual. Por eso feito, aí sí que estou totalmente en desacordo con vostede de que unhos reciban máis, outros reciban menos. Nós, se gobernamos, temos que gobernar exactamente igual para todos os veciños e para todas as asociacións, que é o que considero que este equipo de goberno está facendo desde o primeiro día. Ten o segundo turno de palabra por se queren engadir algo máis. Bueno, vamos a ver, eu é que sempre intenta sacar das miñas palabras o que non dixen, que non quero dicir que se trate en desigualdade. Fui o primeiro en pedir para todas as asociacións, están gravados, bueno, non están gravados plenos, pero hai actas que se poden dicir. Intento dicir que hai que hai xente que evidentemente é asociacións que traballan moito e dinamizan muchísimo, simplemente primar esas asociacións. Eu xa sei que hai que justificar estes 3.100 euros, eso xa o sei. Non intento que haxa desigualdades. E a mí non me compare con ningún grupo de goberno no que non estuven. Vale? E os meus concelleiros non tiveron en ningún grupo de goberno. Siguen estando. Entón, non veña por aí, non nos compare con nadie, nosotros somos nosotros, e punto. Despois, en canto ao SAF, o SAF eu xa sei que, pero si estou dando razón, porque sempre quere levar a discusión contra a Xunta de Galicia. Eu estou totalmente de acordo que non é suficiente €1, sei que se cobran 12 euros, é €1, incluso os alcaldes do Partido Popular están pedindo que se axude máis, pero tamén hai que ser sincero e hai que dicir, evidentemente na FEGAM pídense 17 euros xa este ano, é ou non? É, sí. Están pedindo 17 euros. Na FEGAM están todos os alcaldes do PP, do PSOE, do Bloque, de todo. Entonces, estamos pedindo xa 17 euros. E eu apoio eso. Pero tamén hai que dicir a verdade. O Goberno Central tamén ten que aportar a Xunta de Galicia o que ten que aportar. É dicir, vamos ser sinceros. Eu non intento con isto confrontar, simplemente dicir as cousas como as penso. Non intento confrontar con vostede nin con nadie. Eu xa lle dixe máis veces, eu creo que se equivoca de que eu non estou en contra de Xunta, ni moito menos. Se eu son o primeiro que solicita reunións e se non se me dan máis é porque non acceden
a dalas, pero eu son o primeiro que quere, mira, podría preguntar a calquera das conselleiras ou compañeiros cos que eu falei da Xunta de que, bueno, eu sempre lles traslado, e así o fago, a boa voluntad que ten o Concello de Trabada en todo, tanto en levar en executar diferentes iniciativas, proxectos no noso Concello, no que seña, ou que cando queiran vir por Trabada, lógicamente que avisen, non como fan que avisan a primeira hora da mañá para vir dali a un pedazo, pero bueno, o que iba, que desde logo non teño nada en contra da Xunta de Galicia, o que quero é o mellor para os nosos veciños e veciñas de Trabada. Dice que os alcaldes dos concellos onde goberna o PP que queren a subida do SAF. Sí, é certo, pero eu non os vexo tampouco queixarse en ningún momento, porque se conforman con ese euro. E se precisamente desde a FEGAN, desde a Federación Galega de Municipios de Galicia, se pide unha maior subida é porque precisamente, pois nese caso, a presidencia da FEGAN é dun alcalde socialista, que senón habíanse conformar co euro, agachar as orellas e listo. Entón, eu dende logo non vi a naide dos seus queixarse, nin a vostede, pero bueno. Dito isto, chegamos a, bueno, turno de votación deste sexto punto da orde do día. Sometemos a votación, votos a favor do sexto punto da orde do día, votos en contra, abstencións. Sétimo punto da orde do día, debate e aprobación se procede da segunda adenda dos convenios específico e marco para a prestación compartida de servizos no Centro de Atención a Persoas Maiores de Trabada, no marco dunha relación interadministrativa de cooperación. Dende a Deputación de Lugo danos traslado do acordo do Pleno da Deputación relativo á aprobación da segunda adenda do Convenio Marco Interadministrativo de Cooperación para implantar e executar un sistema de servicios sociais en centros de atención a persoas maiores no Concello de Trabada e da segunda adenda do Convenio específico para a prestación compartida de servizos no Centro de Atención a persoas maiores de Trabada, no marco dunha relación interadministrativa de cooperación. Polo tanto, solicítase a certificación do órgano competente do Concello de Trabada relativo ao acordo das adendas, co obxecto de poder formalizalas e dar continuidade aos trámites administrativos necesarios para o seu compromiso. A data proposta de ampliación sería ata o 20 de xuño de 2026. Ten o turno de palabra. Neste punto vamos votar a favor. Vale, pois en máis sometemos a votación este sétimo punto da orde do día. Votos a favor. Unanimidade. Vale. Octavo punto da orde do día, dación de conta do informe do órgano interventor dos reparos formulados no ano 2025. Cedo a palabra ao señor secretario. Gracias, señor alcalde. Pois todos, remítese que tuveron acceso ao informe do órgano interventor de todos os reparos formulados no ano 2025, que ata o momento de enviar esta convocatoria foi tan só un, que a modo explicativo de resumen, remítese a nómina dun traballador no mes de setembro, polo que se retribuían uns servicios prestados extraordinariamente. Cando este traballador xa excedeu do límite de horas máximas extraordinarias que limita a normativa laboral, articulouse mediante unha atribución temporal de funcións, que neste caso non sería o máis adecuado, xa que só se poden retribuir as atribucións temporales de funcións cando se ejecuten funcións superiores e non as idénticas do posto de traballo. Ten o turno de palabra, se queren añadir algo. No, simplemente, unha vez visto isto, pois, vamos a ver, nada, non extraña nada disto, pero supoño que non volverá a pasar, e se quer atribuir por funcións a un traballador, pois que o faga por decreto antes de que cobre, quer dicir, de pagarlle. Ben adeitamos para dar o acabado do desbrace mecanizado deses traballadores. Ben adeitamos. Vale. Pasamos ao noveno punto da orde do día, que son asuntos de urxencia, que non temos. Décimo e último punto da orde do día, rogos e preguntas, que vou pasar a responder as 3 preguntas que fixo no anterior pleno e despois poderá formular as preguntas que serán contestadas no seguinte pleno do mes de xaneiro. A primeira pregunta que fixo no anterior pleno foi: cal foi a aportación do Concello de Trabada ás festas patronais? Chámame a atención que
que só pregunte pola aportación que se fixo nas festas patronais. Cando desde o Concello de Trabada colaboramos absolutamente con todas as festas e actividades que se desenvolveron e se desenvolven no noso Concello, con todas. E colaboramos en función da necesidade que nos transmite cada asociación ou comisión de festa. E así se vai seguir a facer, porque o que queremos é que todas as asociacións, clubes e comisións de festas sintan ese apoio do Concello, porque consideramos que é vital a hora de organizar calquer evento. Así o acabamos de reflexar tamén nos presupostos do ano 2026, para os cales nin sequera vostedes son capaces de votar a favor. Así que eu creo que non están tan de acordo con ese apoio que facemos con eles. Porque vostede o que quere é que, en definitiva, que non nos apoyemos, que non apoyamos o colectivo asociativo e a ver se así se pode sacar algo de rédito político aí. Pero sinto dicirlle que así vai ir mal, porque este equipo de goberno traballamos, como lle dicía anteriormente, dunha forma coherente e xusta para os nosos veciños e veciñas e asociacións, tratándose a todos por igual, sin desprezar a ninguén. Sabe cal é o problema que ten vostede ca Comisión de Festas de Trabada? Pois que xa leva anos querendo intentar afundilos, son obxectivo seu desde fai tempo, non só como comisión de festas, senón que tamén a título personal e profesional. Xa non é a primeira vez que intenta perxudicalos. Aquí, temos un claro exemplo, unha publicación en Facebook de Populares de Trabada o 7 de julio de 2022, donde insinúa que un deses membros, precisamente, que utiliza o vehículo do Concello a título personal. E xa non falemos de todo canto anduvo predicando de outros dos membros desa comisión de festas, dicindo que lle regaláramos o posto no Concello, directamente. Mira, voulle recordar algo que eu creo que se lle esqueceu moi rápido. Estes dous membros da Comisión de Festas de Trabada, dos que acabamos de falar, e que a súa vez son traballadores municipales, membros da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil, foron os primeiros que o 12 de outubro de 2023, cando se produciu o fatal incendio no noso Concello, que puxeron en perigo as súas vidas intentando que o lume non chegase á súa casa, entre outras. Eu creo que debería plantearse o tipo de política que está a utilizar. A segunda pregunta que formulou no anterior pleno, cal é o motivo polo que o PAI non está en funcionamento? Como xa lle expliquei no pleno do 27 de novembro de 2024, decidiuse paralizar este servicio porque non contábamos co mínimo de solicitudes para prestar dito servizo. Dende os servicios sociais do Concello de Trabada consultouse a Consellería de Política Social, pertencente á Xunta de Galicia, a posibilidade de prestar un servicio de conciliación de 0 a 3, similar ao de madrugadores e ludiseráns que xa levamos anos prestando dende o Concello de Trabada. Pero as exixencias que nos poñía a Xunta fixo que non se puidese prestar ese programa de conciliación. A maiores disto, o coste do PAI no ano 2023 foi de 87.286,11 euros, sin contar os costes de limpieza nin os de mantemento. A Xunta aportou 12.721,25, é dicir, 75.000 euros cada ano de coste para o Concello de Trabada, que debería asumir a Xunta e non o fai. É que unha vez máis demostra que non quere basicamente que os concellos pequenos existamos. O lóxico sería que desde a Xunta de Galicia financiasen o servicio do punto de atención á infancia e que así os concellos con menos recursos, respete cando estou falando, que eu non me río cando vostede fala, e que así os concellos con menos recursos puidésemos ter todos os servicios igual que poden ter outros concellos con maior población e, lóxicamente, con maiores recursos. Tanto dicen desde a Xunta que queren protexer o rural, en realidad o que fan é afundirnos. E isto non só pasa co PAI, senón que o mismo no fan, co que acabamos de falar antes, precisamente, por exemplo, co servicio de axuda no fogar, xa que desde os concellos estamos a asumir esa gran carga económica, esa parte que lle correspondería á Xunta pagar,
é que a maiores desto, pois encima desde a Xunta están a incumplir a lei, xa que este servicio a competencia deles e estamos a pagar pois entre o Concello de Trabada máis os veciños e veciñas de Trabada. Eu creo que, xa yo dixen noutras ocasións, pero a Xunta de Galicia, pois en vez de pagar tantos concertos de música millonarios, creo que deberían de mirar antes do cuidado da xente. A terceira pregunta que formulou no anterior pleno: está controlando as pistas que se utilizaron para o traslado dos eólicos e están en mal estado? Pois no pasado mes de xullo, pois desde o Concello encargamos a un técnico unha valoración dos danos feitos nas carreteras afectadas polas obras do parque eólico. Ese mesmo mes enviouse a valoración no mes de xullo a empresa encargada das obras do parque eólico e están a analizala. Agardamos chegar a un acordo canto antes, dado que desde o Concello o que queremos é que esa carretera se amañe canto antes. Agora ten o turno de palabra para formular as preguntas que serán contestadas no seguinte pleno. Bueno, como sempre, non me contestou algunha das preguntas. Por favor, formula as preguntas. Chegou a utilizar o incendio que me queimou prácticamente toda a miña propiedade para botarme en cara unha mentira. Pode formular as preguntas. Así va. E rogo ser preguntas. Vale. A primeira pregunta é sobre o tema do desbroce das pistas forestais. Revisounas, porque na zona onde vostede viven a súa familia, é onde vivo eu, justamente na propiedade onde é miña, non se rozou. Non, está ali. Vale, cal é a pregunta? Revisounas, por favor, formula a pregunta. Se revisou o desbroce das pistas forestais. Vale. A segunda pregunta, estuváronse... É verdade, Rubén, por favor, non estou mentindo, non teño que mentir. Formula a pregunta, por favor, que non é o momento de explayarse nin de explicarse, é formular as preguntas. É o orden do pleno, é o regulamento do pleno, non o marco eu. A pregunta leva un enunciado, e hai que saber por que se pregunta iso. Na segunda pregunta, arranxáronse as pistas do monte que estaban destrozadas, as empresas forestales que sacaron madeira, tuveron arreglando nas pistas forestales, das cales eu tuve atento, pero faltan por limpar as taxeas. Entón, claro, a mí preocúpame porque se non se limpan as taxeas, evidentemente, a auga vai ir outra vez por encima das pistas e, bueno, pois preocúpame eso. Entón, eu preguntolle se vai facer algo para desatascalas, logo. A terceira pregunta, na carretera que sube a Fórnea, que é da Diputación, bueno, agora fixo ali a entrada hacia as pistas do parque eólico, logo, onde vai e tal. Entón, a señalización que puñaron eu considero moi peligrosa. E máis, xa creo que levaron un poste por diante, ali un stop, etc. Entón, eu, pois, a ver se pode corrixir esa señalización por seguridade. E despois, a cuarta pregunta, cando se inauguran obras financiadas pola Xunta de Galicia, por que non se avisa ao delegado territorial para que veña inauguradas? E nada máis. Moi ben, pois, sen máis, levantamos a sesión. Bo día a todos e a todas.